rica de artigos de tipo social e político, máis unha breve semblanza da súa biografía e determinados datos da súa vida. É unha revista que foi elaborada íntegramente polo compañero que teña aquí a esquerda, por Xosé Manuel Millán Otero. Esa é unha das partes do acto, pero a parte quizá máis importante é entablar unha mesa redonda e un coloquio onde vos vades a preguntar, vos vades a interesar tamén pola semblanza deste, por un lado, gran desconocido da población de Bueu e, por outra banda, a maior personalidade desde o punto de vista tanto cultural, como político, como humano, que naceu nestas terras de Bueu. Xoán Carballeira, Xosé Gómez de la Cueva, pois sin ninguna dúda a persona máis destacada intelectualmente dos que naceron de Bueu, das persoas a que non foi nacido de Bueu, dos fillos de Bueu. A súa familia era de Bueu e ele viviu en Bueu prácticamente toda a súa vida e entregou, sin ninguna dúda, a súa vida por traballar por Bueu. Temos aquí hoxe a presencia de unha banda dos vecinos de Bueu conocidos entre vos, Sopranonia e Coliantes, outro é Xosé Antonio Agulla, duas persoas que na vida e na obra de Carballeira para traer as novas generacións que desconocíamos que era esta gran personalidade, a traer a quen era ele, facelo conocido do mundo de hoxe dos vecinos de Bueu de hoxe. Por outra banda, temos aqueles que o conoceron personalmente. Temos aqueles que o trataron personalmente e que padeceron con ele aqueles duros, aqueles terribles tempos. Temos, por unha banda, o seu irmán máis novo, Ángel Gómez de la Cueva, este señor que está aquí, que supoño que conoceredes moito de vos. Carballeira era o irmán maior da familia e Ángel era o máis novo. Entre hai unha importante diferencia de edade. E aquí está, temos a sorte de contar coa presencia dun irmán que o tratou moi directamente na súa casa, que sufriu con él aqueles momentos duros. Temos tamén connosco a outro compañeiro que estuvo moi ligado a él desde o punto de vista político e humano e dos sufrimentos tamén na cárcel daqueles duros momentos, que Manuel Ríos Pérez, que para nós é unha persona que nos foi enseñando desde fai moitos anos a conocer este home, a conocer incluso o carinismo, a amar a Galicia e a amar os sitios máis importantes na política para nós. Manuel Ríos, como outras veces te prestado a outros actos similares, é tamén unha persona valiosísima neste rescatar a figura de Carballeira. Eu pedo para ele un aplauso. E temos tamén connosco unha persona que quizá teño que agradecerle máis que nada a súa cosa, máis que ninguén a súa presencia, porque foi unha pura iniciativa personal del, un empeño en querer estar aquí neste homenaxe a Carballeira. É un veciño de Cangas, Manuel Sotelo Alonso, estuvo preso con Carballeira, estuvo preso con Simón Carballeira e sus presos con él, e en cuanto se enteró por los medios de comunicación que teníamos convocado este acto, quiso estar aquí e pideu información para ver efectivamente de estar aquí a aportar o seu grande dela. É importantísimo ir recopilando todo isto, ir poñendo de acordo toda esta xente para que a semblanza, a obra, a figura de Carballeira quede coa maneira clara para posteriores generacións, porque é un legado histórico incalculable. O acto de hoxe, entonces, vai a ter estes partes máis ou menos que fixete. Por unha banda, Millán vai a facer unha semblanza dos traballos que hai, o título, as interrogantes que aí hai, que sigue investigando. Agulla vai completar tamén na vida nas súas investigacións sobre o traballo de Carballeira, a súa obra, a súa figura, e logo, con os outros tres compañeros que o conoceron, nós queremos que nos teñen que dar ese testimonio humano, ese conocer como era Carballeira de verdade,
pois, como animador social, como animador cultural, como político, como amante de Deus e como galeguista. Paso a palabra a Villar, a que nos interveña na súa como ben dixo Pepe, creo que as estrelas importantes neste acto son as tres persoas que teñen a miña esquerda. Eles poderán, mellor que ningún de nós, contarnos cal é a súa experiencia, gozar a semblanza de Xoán Carballeira, porque eles o viviron. A tuya é un que o cabo, únicamente tentamos traballar coas súas palabras ou buscando papeles mortos. Eles coñeceron a través do externo, a través da súa voz, a través dos seus actos, de vida en común que tiveron con ele. Nese sentido, a súa aportación creo que será máis valiosa. A hora de enfrentarse con descubrir a Xoán Carballeira, creo que todos os que buscamos nos papéis, vos que estás interesados na súa figura, creo que non temos un acto de ben nacidos, honrar os propios mortos, honrar a aqueles, sobre todo, dos que ainda non coñecemos onde está a súa lápida, onde está o seu corpo, pero que en vida fixeron todo o que estivo na súa man e entregaron toda a súa vida para facernos un mundo mellor para todos nós. E tamén o que ten de equilibrar a palabra. Falar dos anos da República, falar da Guerra Civil, ainda un deito que levanta ronchas, por así dicilo, levanta ronchas na memoria, porque, por fin ao cabo, a todos nos tocan as familias, nos tocan os veciños, e parece como levantar un velo que a conciencia de todos, para dentro de todos, tamén quixo nun momento fechar. Sin embargo, os que vimos poucos, os que necesitamos saber que forma que pensamos, sobre todo para non volver a vivirlos, necesitamos que a balanza se equilibre, necesitamos render a homenaxe, sobre todo, a enorme capacidade de perdón que tiveron persoas como Manolo Ríos, persoas como Manolo Sotelo, que esqueceron o que pasou e se reintegraron con toda a capacidade de perdón na sociedade en que vivían. Nese sentido, é lo que queremos rescatar a Xoán Carballeira. É necesario rescatar a Xoán Carballeira como a outras figuras importantísimas da Galiza daqueles anos, como Antón Alonso Ríos, outro gran descoñecido, como Blanco Torres, como Alexandre Bóveda, aínda para moitos non suficientemente coñecido e valorado, como o que foi director da nosa terra naqueles tempos, Víctor Casas, e non tipa ainda a homenaxe. Todos os que caeron un lado naquele momento quedaron máis unha rosa, e é tempo de recuperados. Nese sentido, é o que vai a homenaxe a Xoán Carballeira que hai tedes nesa revista. Non vou parar a describir a súa biografía no sentido en que, repartídonos un pouco os oficios, vais encargar despois o compañero Collera, que tamén poderá ir os tres compañeros que queremos. Únicamente situar un pouco o que foi a súa figura e a súa trascendencia na Galiza dos anos da República. Xoán Carballeira, hai unha frase na revista que Pepe me chamou a atención, que non era, ao mellor, ben entendida, cando me refería aos seus estudios, cando me refería únicamente aos seus estudios por 3 anos de contador de libros en Madrid, chamaba a atención como un minuto valorado na súa figura. Aparte do que é certo, creo que cando ponía aí únicos estudios, precisamente quería remarcar que sen ter unha cultura de universidade ou puderamos dicir moi elevada, sen embargo, o seu autodidactismo, o seu interese universal polo seu tempo, polo tempo que eu vou vivir, pola cultura da época, fixo poñerse en contacto xa desde moi novo, apenas 17
home do nome de 15 anos, os principais fundamentos da cultura europea universal da época, na literatura e tamén no mundo das ideas. É curioso que o primeiro artigo que hai nesta revista despois do terceiro é un chamamento a unidade do mundo para que respete. El día luego, así o había más, 28, 29, como un poco que viene cerrado en sí mismo, que tenía la gran necesidad de arreglar su mundo, de discutir no sobre todo, de discutir no solo los últimos sucesos periódicos, sino las grandes cosas que movían a sociedade, movían o mundo daqueles 5 anos. Ese interés universal é o que vai poñerse en contacto, por exemplo, coa vanguarda europea, da literatura. Ese interés universal é o que vai abordar as principais ideas sociais que corrían por toda a época. Proponemos un dos grandes debates que houve dentro do campo ideolóxico do estudio de Xantarella do activismo nos anos 30 era como poder acompasar un pensamento caracterista a defender o noso país, a defensa do noso país, como, por exemplo, un pensamento social. Cales serán os membros deste país que deberían ser obxecto de primordial defensa. Por así dicirlo, se cabía, por poñer un caso, que o catolicismo pudese asociarse, disputarse co republicanismo e coas ideas de tipo socialista. Obreiras, sobre todo. Nese sentido, nos anos 30, o dentro do Partido Socialista, unha forma política, había combatado un sector do Partido Socialista que estaba vinculado ao Xan Carballeira, que procedente da xeración das hermandades, procedente do galeguismo, o século anterior, o século XIX, entendían que os principais motivos do galeguismo era a defensa da tradición, a defensa da lingua, sobre todo a defensa da cultura, que todos cabían que non se debía entrar en discusións sobre se república ou monarquía era diferente ou baixar o terreo do práctico. Xan Carballeira digo moi claro neste momento que a que había que defender neste país era a xente do traballo, a xente que cada día entregaba o seu esforzo para facer o país. Así, pasando a 93 dos conflitos que había que ver dentro do Partido Galeguista sobre se manterse os conxuntos de dereita, esquerda, pedían clarificación. Na esteira federal, na esteira da Xente Gómez, os seus grandes escritores ideolóxicos pedían que o Partido Galeguista debía ser o partido da xente do traballo en Galicia. E así, por exemplo, foron os máximos defensores nos anos seguintes para a unión do Partido Galeguista, a Frente Popular, e dentro do galeguismo un dos máis acervos defensores da causa republicana. Así, non será extraño que na súa obra amplísima, aí aparecen apenas unha copia de artigos buscando en todas as revistas da época, desde o pueblo gallego, que traballou a ver durante 9 anos aproximadamente, buscando en Fao de Vigo, buscando nas revistas literarias da época. Podemos encontrar centos e centos de artigos que levan a súa rúbrica. XC, Xoan Carballeira, Juan Carballeira, algúns comezos, José Gómez de la Cueva. Serían moi prolixos, serían varios tomos os que serían necesarios para encargar, para recordar toda a súa obra completa. Nesta obra hai unha constante, obra periodística, hai unha constante que o persegue en todos os artigos, que é a preocupación polos homes, polas mulleres do traballo deste país. A preocupación polos mariñeiros, polo precio do peixe, por algo que sabemos os mariñeiros de hoxe en día. Se hai moito peixe, o mariñeiro pobre, porque vale pouco o peixe. Se hai pouco peixe, o mariñeiro segue sendo pobre, porque vendendo o que ten non lle vai dar. Ese é un problema que non é agora, é un problema
xa os anos 30. El glosa un dos artigos aí comentados. Así a súa preocupación por fixar un precio mínimo para o peixe, do que seguramente nos falará despois Ríos, un dos principais labores que tivo ao frente que estivo como alcalde de Bueu en 1926. Así, por exemplo, a preocupación polos labregos. Así, as viaxes que fixo as terras do Mourel, na provincia de Lugo, e que foron recollidas nun ciclo de artigos publicados en el pueblo gallego, onde pretendía dar a cruda imaxe da vida miserable, da vida infrahumana dos galegos naquele remoto, naquela que non se boa parte do remoto lugar do noso país. Así a preocupación por os veciños da Illa de Lamos, un problema, ainda que un problema xa de moitos anos atrás, o que se dedica un extenso artigo tamén nos anos 30. Así a preocupación por os grandes problemas da Galiza daquela época. O problema do ferrocarril, que é un problema de hoxe en día, foi no xa nos anos 30. A conclusión das obras do ferrocarril que puderan unir Galiza entre sí e Galiza coa Meseta. Hoxe en día estamos de volta, estamos na situación un pouco que despois se fixo. Así a preocupación, por exemplo, polo Estatuto de Economía que desde o ano 32, 33 aparece en moitos dos seus artigos. Xoan Carballeira é un adiantado en moitos sentidos a Galiza de hoxe. Seguramente estaría moi feliz en certos aspectos da Galiza de hoxe en ver como o seu pensamento ao final foi collendo o corpo no galeguismo, no nacionalismo actual. As súas ideas de esquerdas, as súas ideas profundamente republicanas. Foi que situado no seu lugar. Sen máis paso a palabra a Agulla, que nos falará máis sobre os seus aspectos biográficos. Gracias por la presencia. Quiero agradecer de una manera especial la presencia de Ángel, a quien me une una gran amistad de Nuestra Señora de la Salud, precisamente fruto de un quedado de pueblo, hablando con millones a la vida de los 70 con estas cosas, en compañía de alguien que también me gustaría que estuviera aquí en los estados de nación, que Francisco Rodríguez Casolita, un rapaz de operatismo que está dando clases en una universidad de California. Me parece, no me parece muy bien que está también feria de televisión. Dos filhos de cabalillas. Después una experiencia que, aunque yo puedo tomar esta voy a tratar después de estar tan buena que tenía, voy a tratar de un poco más desde una perspectiva local y anecdótica. Me permitir, ¿no? Porque realmente ya son todo lo que hizo Millán, que son datos realmente que están apareciendo en compañía de los de también los de aquí, sus soportes que tienen un trabajo aquí. Otra cosa que me tengo que decir es otros institutos hablando de los institutos de aquí. Es un rapaz que probablemente seguramente el instituto cuyo las formas que eran necesarias o emblemas de Caballera hasta que consiguió un rapaz que hace un perfil. Es curioso esta coincidencia.
hai unha lei de periodismo. Ramón Vázquez, un fillo de Ramón Vázquez, Manuel Vázquez, era periodista nos anos 1965. Carballeira era periodista, foi periodista dos jornalistas, o mellor jornalista da época, según Paz Andrade, nos comentaba un día na súa casa de Samir. Logo Paco Rodríguez é periodista de Bueu. Álvaro Otero é periodista de Bueu. Suso Portela é periodista de Bueu. Benito de la Torre é periodista de Bueu. Que pasa aquí en Bueu? É que realmente non haberá algo que deixaron, algo que Carballeira dixo por aquí, sementado. Esa é unha das preguntas que tal vez me fago, non? Pois ben, indo pouco a sacar unha anécdota según Manuel Morenos, eu, nos anos 70, coñecía algúns amigos que estaban lutando por nacionalismo, por agromar o nacionalismo. Tropecei un día no barco de Cangas con Carlos Casares, tamén naquele momento estaba nunha posición bastante avanzada con respecto ao nacionalismo, e ao lado de Beiras, de Orgales, de outras xentes así. Pois, estando un día indo de para Cangas, e no barco, que se chamaba Vida de Bueu, chámame e ven aquí que podo resultar a Eduardo Blanco Amor. Eu, falar de Eduardo Blanco Amor, pois, bueno, non é que estudiara moito dele, pero só tinha conocido. Entón, pois, encantadísimo, non? Non sabía, eu non me esperaba eu que iba a vir despois. Efectivamente, entón, me dixo, pero que non tiña de non son de Bueu. Bueu, sí que Bueu, é unha figura do nacionalismo. É o canto de Sotillo, que vai de mente. Sí, hombre, sí, vamos a ver, como lle chamar, empiezo a pensar, Carballeira, son Carballeira, que non conoces a Son Carballeira? Eu, pois, perfectamente, eu non conozco a Carballeira. Eu non conozco a Carballeira, das temas de bolsas, e digo, mira que, claro, era a bolsa da Cueva, que non nos familias da Cueva, porque precisamente vivía a 300 metros da casa de Ángel. Nós conocimos por de la Cueva, pero non sabíamos do seudónimo de Son Carballeira. A partir de aí, dicen eu, isto hai que dar unha solución. E desde un punto de vista de outra perspectiva tamén moi local, eu sinto rapaz, cando íbamos o Instituto de Pontevedra de Campos, estamos aquí na escola de Penitencia, e chegábamos a Pontevedra e mirábamos aqueles monumentos ali, e sempre íbamos a ler. Monumentos da Guerra Independente. Outro monumento, fillo ilustre de Cambados, candidato de excursión. O povo de tal, o seu filho do tío, tal. Eu é posible. Eu sei un povo onde non hai fillos. Eu sempre me facía. Eu cada vez que iba por aí, e sempre me facía esa pregunta. Este povo debe ouvir. Roga gracias ao Espírito Santo, a partir aí de repente, e acabou. Isto non ten historia. Entón, desde o coñecemento de Carballeira e do descubrimento de Carballeira da Benedicto, foi cando empezamos a traballar. Empezamos a traballar con tanta ilusión que eu, unha persona que realmente estaba fora da casa, sempre andaba de un lado para o outro, os branos, pois me iba a praia, pasámonos un verano completo dentro de bibliotecas, lendo o libro, periódico por periódico, desde o ano 19, 20 hasta 26, sacando fotocopias,
empezamos a descubrir que realmente era gracias a Carballeira. Eu, digo a verdade, sinto que orgulloso de ser fillo de aquí. Eso foi a miña satisfacción moi grande e o meu agradecemento a este homem. Independentemente, bueno, xa o despois por José Manuel. Eu penso que ahora nos chega ao lado más, ao lado de como era esta persona porque é su pasada. Entonces, eu creo que simplemente pasar antes polo orden que les parezca, pode empezar por este caso que ten máis experiencia no micro, xa, decir o que ya eles les parezca máis destacable de Carballeira, non? Como personas, como veciños de Bueu, como homes da cultura, como intelectual, como político, como humano, como persona, non? O que eles destacan aí máis. Despois, o que ya é o que para nos preguntas máis, ou teñemos de desconocer, que creo que é o que nos interesa, conocer como era este homem. Bueno, eu precisamente gostaría que Manolo nos contase un pouco de que maneira coñeceu a Pepe. O Pepe da Cueva. Pois ben. Cal era a vida de Bueu naqueles tempos? Que relación, como se relacionaban, como pasaban o tempo, porque sabemos que nos podemos dar el da fundación daquel recreativo onde cine ata a Casa da Toscana, que podía ser tamén dos centros culturales de tertulia de Bueu, un home moi informado tamén, había que falar moito dele, por lo menos temos o nome dunha rúa, por iniciativa tamén do Grupo Nacionalista do primeiro entonces, a ver se nos pode contar un poquinho aquel tempo. Facemos unha idea. Centro recreativo, primeiro quixemos fundar un centro republicano. Non foi capaz, non a autoridade, entón puxamos de centro recreativo. Despois, cando inauguramos, logramos hacer un baile que todos os que asociados que asistían ao baile tiñan que levar un distintivo. Ali todos aparecemos presentes, e xa quedou máis que e porque eso parece que non vai a ser un centro recreativo, vai a ser un centro político. Claro, nós no fondo queríamos levar algo para ir introducindo ustedes na nosa sociedade, algo con lo que creara unha oposición a aquel sistema con lo que viñamos desarrollando con el pueblo. Entonces, Carballeira tamén tamén apertou desde que logramos que fose o centro recreativo. Pero a través do centro recreativo, como sempre desempeñando charlas con Alejandro Bóveda, que ven 2 veces a falar da economía de Galicia, en unha delas empleou 3 horas, e a xente non salía do local. E a través daquilo, entonces, fomos fomentando sempre conferencias en centro de tipo cultural, entre eles, parte tamén, inauguramos para que houbera unha expresión, inauguramos o cura final, como se chamaba aquello, ella como parte do asunto, entende que logrou poñerle un precio mínimo para que cada salían a mar, por lo menos superan que se podían dar los peixes, que entienden los precios a que se iban a pagar un precio mínimo. Logró Carballeira
e logrou fusionar aquelas endriguas que había naqueles tempos entre mariñeiros e armadores. Resulta que o traballo dos armadores e armadores mariñeiros non estaba atentes nas disputas que levaban a cabo mariñeiros e armadores. Outros se lle quedaban co seu traballo. Esta obra caballeira foi fabulosa, entende? Logrou este logro, entende? E despois parecían irmáns armadores e mariñeiros, entende? Este home, despois máis tarde, con Valentín Balazrade, ajudou que tamén a outras historias de la cosa que parece que se ve que con Valentín tamén se colgaba, tamén era un gran amigo. Este home tiña un plan en levar a cabo ese proyecto que tiña feito por o ingeniero de obras de Puerto Picó, un proyecto que traza con un sentido maravilloso, que non se sabe por qué le van a cabo, porque non se lo ha cabo, trasladando el pensamiento a esta donde estaba sacada, urbanizando, entende, con ramales que siguen y estos que continúan ahora, que estos ramales que están feitos y na son de aquel proyecto, entende, abrir unhas travesales da calle do Príncipe hasta Banda do Río, tiña feito unha labor que ha conseguido o puerto, para levar a cabo o proyecto. E eu pregunto muchas veces, por que non interviene o pueblo? Non se debe en contra del proyecto tratado con un sentido, con un gran sentido, por que se debe tirarlo non se leva a cabo? Este hombre que pasa que tuvo pouco tempo. E no tempo que ele pudo estar á frente da verdía, pouco tempo lle quedou para fazer. Non quixéramos máis que estuvera con un par de anos para transformar con a diversidade do pueblo en tempo de un crédito como un pueblo, e perder o pueblo a que les hegemonía que tiña que se repartía momentamente os pueblos de casa que se repartía. E xa digo, a pena foi esa de que este home pois haya pasado o que pasou e que non tuvese máis tempo para poder chegar a transformar a diversidade do pueblo. Era máis. A súa maneira de ser de portas para dentro do seu carácter, a súa relación tal vez coa persoal, coa xente de Bueu, é un aspecto que a mí me interesaría especialmente, dado que él tuvo que vivilo de cerca, uns primeiros anos de entrada de súa carreira o periodismo. Sei que daquela Tomás pois tiña máis novo, bastante máis novo, que xa Caballera tenía apenas 14, 15 anos, pero seguramente recordarán moitos destes aspectos. Cando empeza a ser corresponsal por ano 27 de El Pueblo Gallego en Bueu, como despois se converte no redactor do periódico, as relacións que tiña os personaxes da época, entre os años que falaban un pouco desa faceta humana, que era unha caballeira, o trato con a familia, o trato con os vecinos, a súa dedicación a escribir e cousas por estilo. É o que él interesa falar, seguramente. Bueno, ante todo, vou a dar as gracias a todos estes amigos que me acompañan, que foron os organizadores deste homenaxe dedicado a Mestre Irmán. Quero dicirles a vida de un pueblo. Era completamente un home sencillo, moi sencillo, amigo de todos, non era enemigo de nadie, moi amigo de todos, compañeiro de todos, luchador polo pueblo de Bueu. Ele era un verdadeiro enamorado do pueblo. Gustaba muito, quería que fora pueblo sempre
para arriba, sempre luchador polos traballadores. Era un home, sí, que se dedicaba ao bienestar de todos. Él era incapaz de facer daño a nadie. Luchador por todos os procesos. Bueno, era un home que a súa vida dedicou ao principio de todo lá na casa de Castrelo. Ali foron os seus primeiros anos que escribía para o pueblo gallego, para a estampa, para o sol, el Madrid, ten varias páginas feitas, escritas, e os libros de varios periódicos. Ele era aquí un luchador que escribía. Eu levábale os artículos a Vigo. Sí, ele era o seu traballo. Despois viña para aquí, para o centro de Portugal. E aquí no pueblo, quando estaban as suas partidas de dominó, de derecha, enfim, aquí na tienda de Océano, na tienda de Escani, no famoso bar de Pico, aquí, estaba con seus amigos, Chávez, tinha, que lhe gostava ser destacado. De maneira que este homem sempre foi un luchador incansável, é un grande homem. Eu non podo dicir nada de meu irmão, porque, enfim, non podo dicir o que era. Eu sei que era un gran luchador, polo pueblo. Non podo dicir que era ou non era, porque, enfim, essas cousas que ele fazia. Temos aquí unha cousa de que ele, parece ser, non merecía o castigo de Deus. Foi un castigo cruel, que eso ele non merecía. Pero, en fin, a iglesia de vamos a fazer. Son cousas que pasan. Se estiver aquí, que non pode ser, porque, claro, aquí o que se fai é honrar aos mortos que o merecen. É que o pueblo de Bueno se brindou a eso. Se estiver aquí, que usar tanto para escribir. Así que eu non tenho máis nada que decir. Está agradecido a todos os daqui de Bueno, a vos, pais, alumnos, que tanto, assim, lucharon por que quedase escrito o nombre de meu irmán aquí neste colegio, dirigido por este gran director, como é Don Manuel de Paz, en compañía de todos estes de todos estes amigos que están expulsados, porque se fixera esta homenaxe que terán escrito o nombre deles neste instituto. Moitas grazas a todos. Antes de falar un pouco da vida da súa morte, tamén temos outra relación con él que organiza o seu corpo. Nós estuvemos
tamén facendo indagacións no cementerio de San Mau de Pontevedra, que eran a primeira noticia que oficial que fora enterrado nunha fosa común, e parece ser que foi así, e se nos constatou algo por Pontevedra. Pero logo antes tamén nos falou de que unha compañeira de Carballeira de Ponte de Sures chamada Moncha se encargou de todos os trámites do enterro. Claro, tendes que darnos conta un pouco da situación da familia naquele tempo, asustadísimos, e realmente un pouco para ir ali mirar un pouco dos seus familiares de tanta xente ali amontonada. Entonces, esta amiga, que non se sabe realmente, nin se chegou a localizar, Moncha de Ponte de Sures, foi a encargada de recoller o seu corpo e non sabemos realmente que pode estar. É un traballo que tamén conviña que a recollera. Por esta vida, así tamén falamos agora con Samuel Villar, as cousas que o momento desto que cada vez vas tirando por dentro, vas sabendo máis cousas, non? Sabes que Carballeira estaba moi ben relacionado en todo o ámbito cultural. Era amigo de periodistas, era amigo de escritores, era amigo de políticos, era amigo de pintores, era amigo de dibujantes. Tapa Cantade, Torrente Ballesteros, a Rosa Semilla que tiene una 1922, que por certo hizo un pouco marcado na súa teología de las sombras. Aí, si lees un pouco entre líneas, o que sabe a vida de Carballeira, da vida de un pouco, estamos representados. A Francisco Escaño tamén, o José Escaño tamén o dixo. Pero bueno, a la era. Falamos de Moncha. Había preguntado un pouco para que me diga un pouco esta Moncha de Sures. E os dibuixos todos que lle facía que aparecían nos escritos de Carballeira eran dun dibujante chamado Rafael Ochoa, que precisamente tamén era dibujante dunha fábrica de cerámica moi importante que había en Ponte de Sures. Entón, a raíz de aí, a veces somos capaces de localizar onde realmente está ese. Unha das cousas tamén que quería de suelo, que pudera chegar a ver o seu corpo de seu irmán moi cerca dele. Xa que entramos aquí no aspecto máis triste da biografía de Xoán Carballeira, nadie mellor tamén non o soltero e a axuda de fillos que do seu irmán para poder estar un pouco como foron estes últimos meses da vida de Carballeira. Carballeira chegou á alcaldía de un estilo non por accidente, dado que a súa vontade desde 1934 aproximadamente era en clara participación política. El estivo entre os propostos para formar parte da candidatura da Red Popular nas eleccións de 1936, ainda que os máis votados do Partido Carlista, os máis votados, ainda que neste último extremo non chegou a estar o seu nome na lista nas eleccións ás políticas, as legislativas a Madrid. Ao final non chegou a estar. Así mesmo era desde 1934 era secretario da Asociación do Partido Carlista, que tiña unha casa votada política. Sen embargo, a súa chegada a la foi votada a 7 de febreiro de 1936, gracias ás eleccións á Frente Popular e o cambio de goberno, a que estaba asociado ao Partido Carlista, o cambio de goberno propicia que se produza tamén un cambio das eleccións de todos os concellos de Galicia. Así entran, por exemplo, a gobernar no Concello de Santiago un equipo dirixido por o carlista Ángel Casada ou noutras
posibles carreras. En Bueu tamén se forma unha nova sectora que debería gobernar Bueu hasta a realización das próximas eleccións municipais que estaban preparadas para o ano seguinte, para o 37. Esta gestora foi dirigida por Xan Carballeira, o que era coñecida xa a súa actitude a favor da República desde varios anos atrás. O tempo en que estivo a frente da alcaldía, que foron apenas uns meses, desde marzo a xuño, seguramente non foi a causa directa do ensañamento que o fascismo tomou cara a él. Seguramente non foi nese tempo non se produciu nada na vida política do grupo Unidade de Federalismo, senón todo o contrario, a adhesión de todos os sectores, mariñeiros, armadores, conserveiros, todos á figura de Xoán Carballeira. Como se manifestou nunha homenaxe que se realizou 2 días antes apenas do levantamento militar, sobre o 15 de xullo de 1976, por motivo do conflicto das Sardiñas do Cabo de Palmas, señor Ríos. Sen embargo, as cousas foron como foron. No levantamento do 8 de xullo, Xoán Carballeira obrou, por lo que coñecemos do seu labor neses días, de acordo coas instruccións que o goberno dera a todos os alcaldes, a todas as autoridades, como foi a requisa de armas e tentar impedir que houvese enfrentamentos que pudesen motivar os militares a unha represión. Aos 6 días, a situación en Bueu estaba controlada. Podemos dicir que a guerra civil acabou en Bueu o 24 de xullo de 1936. Durou 6 días, non 3 anos, 6 días. A partir de aí, o que foi unha longa restra de insensateces, de persoas que tiveron que fuxir, de actos que volveron recordar para non volver a repetirlos como antes dixe. No medio, o que dixo Xoán Carballeira é un dato que quixera despois a que me comentase, o parecer tan tranquila estaba a súa conciencia que nem sequera intentou escapar. Parece un extraño unha persoa da clarividencia, da comprensión da situación que se vivía nese momento en todo o Estado, dos perigos que corría a súa vida, que non intentase fuxir, o argumento estaba triunfando, porque se conoce que triunfar xa é bueno. Sin embargo, él segue na vila, por lo que coñecemos, ata el día do sistema. Os últimos que vos ver o sistema non se sabe con certeza, despois nos pode dicir algo a Cuña que tenga algún dato certo sobre isto. O seu irmán Ángel foi preso e conducido a Bueu. Posteriormente, ainda tardaría 4 meses de ser xulgado. Alá, en decembro, sería xulgado Xoán Carballeira como outros de todo isto de persoas da vida de Bueu. Tras a súa condena a morte na illa de San Simón, convertida en cárcere accidental, por Lazareto, agora cárcere accidental para aquelas persoas condenadas, foi don Manuel Sotelo, que con ele estivo na illa de San Simón. Sabemos que ese cara a reflexión máis triste, recordar aqueles días que nos pedían a él, amigos, que cada estivo, que nos comentasen como foron estes últimos meses da vida de Xoán Carballeira. Hombre, a vida de Xoán Carballeira no Lazareto foi unha vida como primo. O que pasa é que ali non podía escribir, non podía facer nada. Realmente que ainda é como tiña unha voluntad grande para poder expresar. E eu estaba facendo unha coisa ali, pero non estaba preparado, que escribía todos os días, blogs, restaurantes que había, o día, era diario, aquilo era diario, escribía, bueno, escribía, pasaba por fora, quería un cerrado, pasaba por fora todo. O que pasa é que despois, se jubilaba aí, tenho que ahora, a mí se me olvidaron complicando.
Misión pasou a ocultar despois para un pasando a Pamplona, outro para Burgos, outros para traballar, outros para outros, para onde todos estaban de parar. Claro que ele estaba escribindo, dicía que lle quedara Antonio un de Figueiredo, despois dos carreteros de Padrena, pero despois non se o que pasa é que ele deixou escrito, pero non está facendo sentido. E non está bien se apareceu os outros, porque despois, claro, o desaparecer de ali un de nosotros, despois ya estamos, porque eu ainda quedei ali hasta o mes de maio de 40, despois Martín, traballando, e despois mandaron a Santander, a traballar a Santander, pero despois mandaron a ali, un outro para trabalhar ao país do país, pero o Carvalheira non é un moito feliz. Estou visto todo o vai. Carvalheira é vostede tamén. Bueno, nosotros estamos aquí, a votar. Pero non vamos a votar. Parece que neste momento do 36, encargados do Concello, confeccionamos unha relación de liberación de las personas que construían las iglesias, las creencias soberanas para la social, para especular, para que temos toda a información desde secretario general, secretario de propaganda, secretario sindical, secretario administrativo local, de todas as asociacións de pueblo que había en aquel momento. O mismo socialista de pueblo, o que estaba observando Santa Clara, pero es que estaba hablando de pueblo, o que estaba haciendo la cosa nova, sociales sindicales de pueblo, estaba Francisco Martínez, patrón compañero del pueblo, estaba Francisco Padín, a Juventude Socialista del Pueblo, con José Bernardo Santa Clara, a todas estas asociaciones, a Sociedade de Pescadores do Cordero, a Avelino Juncado, a Defensa da Pesquera do Iluso, Paulino Martínez Nova, os agricultores do Progreso, Antonio Corres de Toso, as agricultoras Terra do Pueblo, toda esta gente foron dedicados e pasados a outra liberación de personas detenidas desde la iniciativa del movimiento nacional hasta el septiembre de 1918 por motivos relacionados con el 20 de octubre del 48. Y aquí están todas las personas que fueron detenidas en Pueblo, a datas para detenidas, a datas que fueron esto mandados a la batalla de Simón por suceder está preso pobre de la escuela preso o 15 de septiembre de 36 y comprobamos en Cangas a una cosa de vapor para Vigo y máis aparecen los números de la Guardia Civil. Señores, documentación pues gravísima, ¿no? Que podían ningún que estaba propuesta pero no por un día en cada ciudad a ver si podemos informar un pouco desta cousa. Pois a cousa, vou dicir, cando eu, o sea, eu, os dous, íbamos para Vigo, ali en Cangas, presentouse a esa Guardia Civil, entonces oyeron, dixeron, mire, esta mañana, os acusados, toda esa atención, que
que definir la declaración. No usted hacemos ningún decía sobre la expresión de la sociedad. A mí que sea que vaya, no tenemos nada que hacer de pregunta ninguna. No está aquí para bueno. Recuerda que yo hay a donde le van a conceder. Ali no conceder, claro, cuando volvieron a tomar nuestra declaración, estuvo aquí unos días en conceder. Recuerda que cuando pasó por la derecha. En el arrasamiento, pasó por el Calvario, pasó ese Calvario tan grande, que él, a verdad, nós todos na casa, nunca chegamos a creer que lle pasara que lle pasou, que o hubieran matado así, tan avanzado como quisera, tan sanitamente como quisera. Foi así, que nadie creemos, tanto é así, que miña mãe chegou a ir a Dulce, que daquela era, claro, con mandamais, franco. Chegou a ir lá, que o gobierno estaba en Burgos. Chegou a ir lá, casou, vaya tamén contigo, que sí, vaya tamén en Burgos, cuando sea. Disse miña mãe, vamos, preguntou-me, disse essas cousas, non? A pedir para o seu filho. Disse, non, señora, non, váyase tranquila que su hijo no le va a pasar nada. Le darán un pequeño castigo, pero eso se mataron, no, saben todo lo contrario. No se sabe si hace fallo y si hace fallo. Después, o que detrás apretó el tornillo, ¿no? Porque estaba, se conoce calvo floso, ya llegó a apretar, de verdad, hasta que llegaron a conseguir que te mataran. Tan, un hombre tan poco para nosotros, para mí, de manera, en fin, un fuera de serie, en todas estas causas, en todos estos sacrificios procurados, porque sabes para decir más, de ver donde patillas, en farmacia, como hacía cosas, de cómo se ponía a escribir, de cómo se ponía a luchar por fuera. Entonces, ahí es donde está la cosa, que